estamos falando do dereito a producir esa alimentación básica, e tamén estamos falando de outras cousas cando falamos de soberanía alimentaria. Estamos falando de postos de traballo, de desenvolvemento do país, estamos falando de localización ou de relocalización da produción, porque eu non creo que teña moito sentido que podendo producir a alimentación básica aquí, pois traiamos unha leituga de Holanda ou traiamos a comida que facemos cada día que recorra miles e miles de kilómetros, e cando ademais sabemos, porque o que pasa é que somos moi hipócritas, participamos en grandes foros sobre o quentamento global, participamos en grandes foros para mirar como resolvemos todos estes problemas, e resulta que despois temos un sistema agroalimentario onde se incluye tamén o que é a distribución e a comercialización dos alimentos que, recorren os alimentos, resulta que nese sistema recorren miles e miles de kilómetros, e resulta que ese sistema agroalimentario é o responsable de alo menos o 50% de emisión de gases de efecto invernadoiro. E se a isto lle sumamos toda a problemática que estamos tendo ou que se deriva de acadar o teito do petróleo, pois vamos encontrarnos que sí ou sí vamos ter que relocalizar, e vamos ter que falar de soberanía alimentaria, e vamos ter que falar destas cuestións, e estamos falando da riqueza do noso país. E eu, señores, señoras, primeiro desenvolvamos o noso país e logo miremos que é o que intercambiamos. Eu creo que ese dereito temos que reclamalo, porque senón creo que nos estamos a equivocar.